572 likes. Esa é a cantidade de reaccións positivas que conseguiu o Concello de Pollo con esta publicación. Un post na súa páxina de Facebook no que se anunciaba a manifestación da sanidade pública do pasado 9 de febreiro. Unha cifra elevada que levantou as sospeitas do Partido Popular. O seu portavoz acusou esta mañá o goberno local de pagar por obter maiores impactos con esta información. Nos sorprende moito que nós, unha vez que facemos este proceso, que facemos primeiro solicitamos para que nos den explicacións formales por se houbera algún tipo de problema ou erro, se nos emite este certificado dicindo que, bueno, que xa nos darán explicación. E o mesmo día que facemos público a denuncia, porque entendíamos xa que era un tempo prudencial, aí de forma repentina xa empeza a aparecer facturas, xa se empeza a dar posibles explicacións, cando foi unha pena que xa puideron dar antes. Os populares aseguran que das 572 reaccións que obtivo esta publicación, o 95% corresponden a persoas de Papúa Nova Guinea, un feito que, segundo o Partido Popular, mostra a falta de transparencia do goberno local. Está moi ben que agora fagan público unha factura, que nin tan siquiera unha factura que está a nombre de Pollo, polo que podemos saber nós é unha factura a nombre dun particular, persoa que teóricamente traballa para o Concello, que a nos dá igual. Me refiero, nos cando existe algún tipo de anomalía, non nos preocupa a empresa ou a persoa que executa. Nos a quen llevamos a pedir responsabilidades son aos dirixentes políticos do Concello de Pollo. Hai moitas maneiras de mentir e de ocultar a realidade. Non é a primeira vez que se fai. Non é a primeira vez que o Partido Popular solicita información, facturas dunha obra e se nos dá facturas de outra obra totalmente distinta. Logo, isto xa non é nada novo. Logo, que agora nos veñan a mostrar para justificar unha factura de 3 euros, tampouco ten moita explicación. Ángel Moldes compara este post con outro publicado días antes sobre o mesmo asunto. No primeiro, o goberno local soamente obtivo 15 reaccións positivas. Os populares piden explicacións e responsabilidades políticas ante este suceso. Nos gustaría que nos dixeran cal é a finalidade desta publicación, cal foi o motivo de intentar promocionar este tipo de publicación, porque cando se deron conta que había un erro non eliminaron esta publicación. Logo, todos estos son respostas que cando intentaron tapar a nosa nota, pois que a día de hoxe ainda non deron. O Partido Popular de Pollo exixe ao goberno municipal que aclare cales son os perfis oficiais do Concello e que entregue un informe sobre a estrutura e a actividade das súas redes sociais.